Trátase dun dos programas con máis alta demanda por parte dos propios alumnos, polo que o Concello da Pobra volverá a poñer en marcha unha nova edición dos Camiños do Coñecemento e da Experiencia da Universidade de Santiago. O obxectivo é chegar aos maiores de 50 anos a posibilidade de incrementar a súa formación en temas relativos ao patrimonio, a ciencia ou a arte, entre outros. O obxectivo principal desta actividade é favorecer a democratización do coñecemento, potenciando e difundindo o coñecemento científico a toda a poboación maior de 50 anos. Primeiro van a revalorizar e profundizar no valor do noso patrimonio, concienciar e aprendizaxe da presenza da ciencia no día a día das nosas vidas. Despois van tratar de recoñecer o valor das disciplinas artísticas nas nosas emocións e vivencias. Esta terceira edición, que se celebrará entre o 22 e o 29 de setembro, comporase de 3 seminarios: Introdución á Criminoloxía, Estilos Educativos Parentais e Teatro. O seminario vai a ser unha introdución á criminoloxía e a política criminal. E no seguinte día o obradoiro vai a facerse unha práctica do análisis dunha huella dactilar. No segundo seminario que van a impartir vai a ser Estilos Educativos Parentais, que tamén irá acompañado o día seguinte dun obradoiro práctico sobre estes estilos. E xa para rematar, o último seminario que vamos tratar será o de seminario de teatro, a construción dunha personaxe, e con un obradoiro de teatro para rematar xa estos. Dende o Concello agradeceron o interese da Universidade e a colaboración da Xunta e da Deputación da Coruña para achegar este programa ata a Pobra. Agradecer á Universidade e agradecer á Xunta e á Diputación, Xunta de Galicia e a Diputación que nos ofrezcan esta posibilidade, agradecer a Fita pois todo o traballo que fai, e a verdade que é unha actividade que se ve que a xente agradece, non? Era o que estaba dicindo, que a demandan, e polo tanto pois por o Concello non nos queda máis remedio que seguir apoiando, porque funciona, porque ten ese valor engadido de formación para xente maior de 50 anos, e é unha actividade plenamente exitosa. Os interesados poden inscribirse de xeito gratuito na Casa da Cultura. O límite de prazas é de 25.